adolescente, pois encontrouno na calle e o levou para un pub. E despois, ao pouco rato, pois se puxeron a darlle patadas, xogar con el. Parece que tos un pouquiño e que sale algo de sangre. Todo o que poida axudar a un pouco, eso, para facer a denuncia, sobre todo para que a xente se faga consciente das consecuencias tamén. Pero eu creo que este gato parece a min que é moi especial e se non a súa familia, pois que aparezca alguén que realmente teña ganas de convivir con el. Bueno, moitísima atención á denuncia que nos chega dende Boiro, que é unha auténtica barbaridade. Acabades de ver este gatiño, chamase Zumo, e esta fin de semana, pois unha rapaza que estaba de festa ali por Boiro de madrugada, viu como un rapaz saía dun pub de Boiro, viu pasar este gato por diante da porta, é tremendo, colleu o gato para dentro do pub, segundo conta esta rapaza, e comezaron a mallar dentro do michiño, o sea, dentro do pub comezaron a mallar no michiño. Pero non só iso, Rocío, non lles pareceu moito. E que fixeron? Intentaron darlle de beber alcohol ao pobre gato. Bueno, é a historia que é unha absoluta barbaridade. Pero é que é unha barbaridade, claro que sí. Bueno, pois esta moza, a que presenciou esa brutal malleira, saiu consternada do pub para buscar axuda. E atopou a dous mozos que pasaban pola rúa, contoulles o que pasaba, e precisamente eses dous mozos entraron no local e rescataron o gatiño que despois levaron a protectora Callejeros do Barbanza. Loli, pois a voluntaria que escoitábamos agora, dinos que o gato pois debe de ser dunha familia porque é bastante manso, está castrado, o que pasa é que non ten microchip, por eso quere facer un chamamento para que se os donos deste gato o ven, vayan a recollelo, porque ollo o dato, a moza que presenciou toda esa malleira chegou a falar co presunto agresor. E que lle dixo o presunto agresor? Está completamente fichado. Díxolle que el tiña a intención de ir a adoptar o gato. Claro que Loli dixo, home, xa o temos máis que fichado, olvídate que non vai a ter maneira de levar o gato nin de tocar. Sábado de noite, sobre as 2 da mañán, un adolescente pois encontrouno na calle e o levou para un pub. E despois, ao pouco rato, pois se puxeron a darlle patadas, xogar con el, bueno, supoño que estaban algo bébedos, e hasta querían como intentar darlle algo de alcohol. E claro, ela había así impotente porque non podía facer nada, entonces saleu á calle e estaba chorando. Tivo a sorte de que pasaron dúas persoas por aí, dous chicos, e lle preguntaron que acontecía. E nada, que afortunadamente estes dous chicos decidiron entrar e rescatar o gato. Entonces o domingo se puxeron en contacto co presidente, con Juan, dixo que nada, que o recollíamos e que non nos faríamos cargo un pouco de publicalo en redes, porque é un gato moi cariñoso, que se ve que está moi apegado a xente, e que pensamos que por algún motivo se debeu de perder da súa casa. Parece que tos un pouquiño e que sale algo de sangre, entonces pois seguramente sí que levou algunha patada ou algo que, ainda que non foi de ter que ir ao veterinario, pois que ao mellor agora é iso que lle está dando aí un pouquiño de problemiñas. Dalle un pouco de alcohol e o que fase provocarlle unha toxicidade que moi probablemente fallecera. Estamos loitando un pouco porque cada vez haxa menos destas situacións. Pensamos en denuncialo, o que pasa é que, bueno, para denuncialo tenemos que ter un pouco de base, un pouco de alguén que queira dar un pouco a cara, todo o que poida axudar a un pouco, eso, para facer a denuncia, sobre todo para que a xente se faga consciente das consecuencias tamén. Non se pode así a lixeira coller un gato e como se fora un xoguete, xogar con el e deixalo ali tirado. En teoría, sí se sabe a persoa. Foi un xoven, adolescente, que dixo que, ademais, agora por encima, que o iba a coller e que o iba a adotar. Non a conocemos, o sea, físicamente, pero sí sabemos quen é, entonces, evidentemente, para nada deixaríamos ni siquiera acercarse ao refuxio para nada. Pero eu creo que este gato parece a min que é moi especial e espero que aparezca a súa familia e se non a súa familia, pois que aparezca alguén que realmente teña ganas de convivir con el. Eu porque teño dous e non podo levar máis, que o marido non me deixa, pero vamos, que é un gato moi especial,